tira, Viche que cadeira, tacao. Onde vamos, Moi bons días, familia. Dalle un pouco os cadrís, xa verás. Aprende un pouco dun tipo que cando está de mala leche ponse a bailar un cachiño, empeza calquer cousa, dun anuncio, dunha tal, o que che medrou. A veces que non sei nin que canción, que estou tararexando, eu que sei, porque fuche unha tenda, estaba ali. Da igual, move un pouquichiño, ese cucu, como que non? Que tal? Como estás? Moi bons días a todos e a todas. Que tal? Como foi a cousa? Porque moitas veces estamos aquí, empezamos a falar de comida e a min interésame tamén saber que tal estás ti. Como te encontras, o que pasa é que aquí ainda falta algo. Hai moita tecnoloxía, moita tal, moita historia, temos moitas cámaras, pero ainda non podemos falar entre nós. Cando eso pase, vai ser unha auténtica maravilla. E vai pasar, seguro que vai pasar. Pero polo de agora, temos que estar tranquiliños e pensar que vamos facer unha receita das boas. Seguro que cando vos diga o título vades decir este que fai outra vez remexendo unha cousa ca outra. De feito, estaba falándome Marcos agora e vía isto e que vas facer? Un tiramisú? Non, Marquiños, non vou facer tiramisú. Vou facer unhas faceiras de tenreira, pero cunha salsiña de cacao con laranxa e un puré de boniato. E de estolear. Mirade que o teño por aquí porque imos empezar xa a cociñar. Sabedes que estes guisos son guisos que precisan do seu tempo. É unha carne a faceira con moitísimo coláxeno, polo tanto, imos darlle o noso tempo, o noso cariño, vale? Mirade o que temos por aquí. Un chisco de caldo de carne, neste caso, osiños tostados no forno que veñen moi ben para seguir saborizando estas faceiras de tenreira que son unha auténtica maravilla. Mirade que graxa, tan entrevetada, que coláxeno. Cando falamos un pouco desa graxa marmolada, estamos falando un pouco dista, vale, que parece unha presa ibérica este cachiño daqui da tenreira. Temos por aquí tamén a batata, vale, a pataca doce, temos un pouco de azucre, temos allo, temos loureiro, temos un chisco de mascarpone por aquí, que ides flipar como vai a maridar con esa batata, temos cenoria, temos allos porros, temos laranxa, temos por aquí tamén cebola, un pouco de viño tinto para esos guisos de sempre. E hoxe apuntamos un pouquiño tamén de cacao. Cacao! Cacao nunhas receitas de faceiras. Ollo piollo. Que tal, Lidia? Moi bons días. Bons días, eu que pensaba que me ibas a facer un tiramisú. Viño, cacao, mascarpone, azucre, que é a miña sobremesa preferida, pero non. Bueno. Para, ovo e un chisco de café. E esa soletilla que temos que meter por aí. É maravilla, de verdad. Maravilla, pero non. Bueno, sinto moito, eso sí, xa está testado. Isto non, porque xa está Iván argallando. Sí, argallei no seu momento. Isto está testado. E sabemos que hai moitísimos guisos en outras gastronomías seguramente, pero que botan chocolate, vale? Esa onciña de chocolate nos guisos en México, porque non estamos falando, é verdad que en España xa hai os guisiños de carne que se lle pon un pouco de esa onciña de chocolate, pero en México é mitiquísimo esos moles feitos con chocolate. E o chocolate é cacao, non? Que igual aquí vas a falar ti un pouco mellor. Despois falamos diso. Pero importante, neste caso temos un cacao aí sin azúcar, que podemos empregar con moitas cousas, que é mítico que podemos barnizar, e que hoxe vai dar un toque amargo, porque, ollo aí, o cacao é amargo, que moita xente dá, porque cando metes 50 presas de azúcar, non é amargo, despois xa non, pero é amargo. E o noso azúcar hoxe, ides ver que non é para botarlle a carne, non. É para facer despois un crocante de allo porro. Imos facer un pequeno almíbar. Pero non vou adiantar tantas cousas que senón xa temos a receita e algún xa di. Xa sei de que vai a historia. Non tes nin idea. Queda aí. Veña, vamos aló. Vamos coller por aquí esta historia. Temos aquí unha chismirola. Aí, non te mates, putiña. E isto por aquí. O primeiro que imos facer é selar a nosa carne, vale? As faceiras. Facémolo sempre. Botamos un lume ben bonito, vale, que teña lume forte, un chorriño bo deste aceite de oliva e, por suposto, selar, vale, rustrir, meterlle unha boa cantidade de codia ás nosas faceiras. Mirade que faceiras teño por aquí, por Dios, por favor. Que maravilla de carne. Aquí é cando eu, mira, empezo a babexar, increíble. Mirade que carne. Mira esta parte, limpiñas, como veñen, por certo. Espectaculares. Se foran de vaca, serían un pouco máis grandes. Nótase que de tenreira, un pouco tamén pola cor e tal. A vaca posiblemente teña
un pouco máis de potencia, de sabor. Ao final, os anos fan que como vaya madurando todo, non tens que madurar só nunha neveira, que moitas veces ahora está a moda da carne madurada, non. Unha vaca ten un sabor máis potente con a tenreira. A xente que non lle gusta moito o bravío da carne, que vaya a tenreira e que non se vaya a vaca. Pero a xente que nos gusta moito, a vaca tamén mola. Neste caso, notase polo tamaño, vale, que é unha faceira de tenreira. É unha auténtica maravilla. E cando vos comentaba ao principio de todo, Lidia falaba un pouco dese, moitas veces, segredo ibérico, desa presa e tal, que teñen unhas diferentes tipos de graxa entrevetada. O truco desta carne é a cocción longa. Olvidadvos de facer unha cocción curta con isto, non vai. Queda dura, encorrea, precisa que se vayan rompendo os enlaces proteicos e de coláxeno con unha cocción larga para que despois isto vaya ben. O que vou facer é salgar un pouco e salpementar, vale, esta historia. Un segundiño de nada e ir metendo xa para aí. Imos facendo así, xa así. E teño, isto para min na casa, cando se fai isto, pódese facer tamén no forno, ou xímolo facer aquí, pero é unha auténtica maravilla no sentido de que nos gusta absolutamente todos. E despois, conxela ben, e dun día para outro, ou para 2 días, ainda está mellor. Vale, que iso tamén é importante. Vamos aló. Imos facendo, entón, esta primeira seladiña, imos botarlle por outra cara esta. Mirade, eu salpemento por este lado, e agora fago unha cousa tal que así. Meto isto, xa vou collendo o que me queda, aproveito un pouco todo. Veña, eso por aí. E o que facemos agora é directamente darlle unha remexida a cada unha e ter un pouco xa de sustancia, vale? E un chisquiño de sal, veña. Para cada unha tamén, así, que se vaya movendo. Vou coller a miña pinciña e imos facer o de sempre, vale? Neste caso, imos selalo para agora meter unha bresa de verduras. Bresa de verduras que moitas veces xa falamos, ao final os guisos das carnes poden variar en tempo, pero son moi parecidos. E variar tamén en verduras, pero tamén falamos, botar un apio ou botar un allo porro, anda aí, toques de sabor, pero hoxe temos ese cacao, esa laranxa, ese tal, que vai tamén matizar moitísimo a nosa receita, ídelo ver. Vale, cólleme un só, porque co outro vou facer unha historia, xa veredes. Voulle quitar unha capiña, eso sí. Vou ir collendo tamén, isto vou meter por aquí, por a de agora. Vou coller un dos meus, cunquiños, para ir sacando cousas, mirade. Vale, ese está limpiño máis ou menos por aí. Vou facer unha pequena cortada. Vale, este ainda ten un poquinho aquí, a veces pasamos, igual, a veces se me pasa tamén, un poquinho de terra. Pero para eso facemos unha cousa ben bonita agora. Espera que vou rachar isto mellor, que é limpalo. Veña, un segundo de nada, deixademe limpar. E o que máis importante, neste caso, imos meterlle un corte moi grande a verdura ou tal? Non. O que imos é xogar hoxe con esa bresa toda a vida, cando falo de bresa, pa xente que non sepa, é un corte vasto, vale? Mais ou menos como che dé a gana. Eu empezo a tirar así, vale? Que se toste ben, que faga ben de caldo, que o que queremos hoxe neste allo porro é que nos dé o seu sabor. Imos facer exactamente o mesmo ca cebola. Vaime collendo a cebola e ca cenoria. A cenoria, se me queres, por favor, pelala un pouquichiño, maravilloso, Lidia. E despois, vaime contando un pouco, porque sei que a receita tal, sei que, pero foi un momento, estaba eu pensando, hoxe a receita non é o plato favorito de Lidia, pero vos sabedes que o plato non é, pero Lidia come como unha jabalí. Como o que preciso. E desfruto do que como. Deixa por aquí que che vou quitar isto. Eso é. Xa poñemos por aí. Este o caldiño. Veña, imos dar unha volta. Perdona, que me dicías? Nada, que digo que desfruto do que como. No, antes falaba do cacao, porque tes aquí na receita varios alimentos que habitualmente a xente inclúe nos almorzos, non? Como a froita, non? O queixo, pois o cacao. E quería comentar algúns mitos do almorzo, pero quería falar primeiro do cacao, xa que o temos aquí. Dalle, que eu teño para todos. Claro, cando falamos, ás veces vense nas novas, nos periódicos titulares como chocolate bo para non sei que, chocolate bo para estudar, para fala moito do negro, non? Claro, poñen é importante aclarar que estamos a falar do cacao, non do chocolate. Os beneficios están no cacao. Grazas. Isto é cacao puro en pó, polo tanto, estamos a falar de produtos como este, pero claro, o chocolate non só leva cacao, leva leite, leva azúcar. Pensade que normalmente, así unha regla para que saibades, todo que non é porcentaxe de cacao adoita ser porcentaxe de azúcar. É dicir, si temos un chocolate que ten un 70% de cacao, quere dicir que ten un 30% de azúcar.
si tengo un 85 de cacao, pois un 15% de azúcar para que Vale, estimemos, interesante, vale? pero está ben que saibamos un pouco. Eso, sobre todo, para saber o que estamos a comer. Sí. Facemos sempre, chocolate e cacao non é o mesmo. No chocolate hai cacao, pero a veces hai pouco, sí ou non? O chocolate o comemos, sí. A veces No hai- branco, incluso nada. Incluso nada. Pero é algo que tomamos por algo hedónico, non por obter beneficios para a saúde tomamos chocolate, Vale. sino porque nos gusta. Non hai que buscar unha xustificación nutricional. Din tamén, para aí, A ver. miña rula, din tamén por aí que é o sustitutivo do chisquili. Bueno, non sei se podo facer un comentario, estamos en horario infantil. Vale. Estamos en hora, Digo, chisquili, chasqui, non sei que me entendiche, O ti, chisquili non ten que ser só en parella, pode ser a solas, non fai falla comer nada. Evidentemente, Digo, pero escoita, igual, pero bueno. Eu non digo nada, eu digo que o que din. As Digo por eso que non fai falta sustituto. Se non hai, pois, o ti solo te champán, apañas. o chocolate, o xeado, hai moitas veces que tal. Logo nas películas estas americanas, cando lle deixa a moza ao rapaz, ou o rapaz a moza, ou viceversa, ou a rapaza, a moza ao mozo, o moce, dime de verdad. Xeado vendo a peli Se non moñas. pasa que cando lle pasa eso, métese no sofá e empeza a comer chocolate ou xeado sempre. Por que será? Por algo será, non? Por buscar placer, ¿no? Pois estaba a comentar que o cacao puro, sí que é o que ten esos compostos bioactivos, os flavonoides, que teñen beneficios para a saúde. Pero moita xente, cando mira a etiqueta, di, pero Lidia, si o cacao ten grasas saturadas. Tis normalmente falas de que as grasas saturadas son as que nos empeoran o risco cardiovascular. Vale. Isto é un tema interesante porque sabemos dende fai relativamente pouco que hai diferentes tipos de ácidos graxos saturados con diferentes efectos para a saúde. Aínda falta moitísimo por saber, non? Pero sabemos, por exemplo, que o tipo de ácido graxo saturado do cacao, que é o ácido esteárico, Sí. non é do que perxudica a nivel cardiovascular. Vale, porque hai diferente... Claro, é que eso... É un ácido graxo saturado de cadena longa que a priori non perxudica a nivel cardiovascular. Por eso que non hai problema nese aspecto. Ahora ben, isto non é o mesmo que o cacao doce que normalmente se emprega nos almorzos. Ese cacao que normalmente se emprega nos almorzos ten 70% de azúcar e 30% de cacao. Ese é o que se consume normalmente, dame igual a marca, non cousa da marca. Ese cacao é 100%, Este non. Vale. Claro, cando queremos dicir, bueno, quero mellorar a miña alimentación nutricionalmente falando, non podemos pasar dun ao outro, porque claro, este sabe amargo. Evidentemente. Colle má laranxa, porfa. Por que outro sabe doce? Pois porque leva un 70% de azúcar. Cun 70% é fácil, non te vas a equivocar. Claro, cambiar seguro. directamente a este normalmente non vai a funcionar. O que Vale. podemos facer é mesturar no bote do outro, ir botándolle cacao puro, Vale. ir remexendo. Miña nai xa só consume dese. Vale, pero é algo que temos que habituarnos se queremos facer o cambio, porque non é imprescindible comer cacao. Gústame eso, non obrigamos nunca a nada. Unha cousa tamén, que estamos moi a favor de que cada un consuma o que queira, pero ademais están de moda tamén os leites vegetales, sí ou non? Sí. E son como máis azucrados. Sí, máis doces. Sí. Naturalmente teñen un sabor máis doce. Máis sí. doce, a veces. Sí. Esa leite de amêndoa, leite de noces da velá, cun chisco de igual xa non Sí, precisa xa azúcar. sabe diferente. Un pouco para que xogues tamén a eso. Sí. E cun chisco de café saben que non vexas. Sí, correcto. Pois iso que podemos ir mesturando no bote do cacao doce, ir botándolle cacao en pó, puro, Entendido. e pois deshabituamos progresivamente ese padal tan doce, non? Pero hai que facelo que non sexa desagradable, non ten ningún sentido. Mira, por moito que o cacao puro teña beneficios que non ten o outro, non ten ningún sentido que estemos a comer algo que non nos sabe ben. Non, que nos dé para atrás, porque ao final 2 días, unha semana aguantas. Xa dixen máis dunha vez que a min co apio, para dar o peso, facía karate. No karate compites por pesos. É un deporte, unha modalidade que compites por pesos. E para estar unha vez por debaixo de 75, que me costaba estar, pero era para cambiar de categoría, porque o meu entrenador quería facer un pouco, o meu adestrador quería facer iso, para meterme en menos de 75 kilos, eu sou sempre de 80, 82, vale? Costoume moitísimo, estaba xa delgado e tal. E fixen como unha especie de dieta, non? Con clara de ovo, con moito apio. E xa non quero apio na miña vida, é como en plan, non quero apio, era tanto... Deixeino na miña... Foi unha tolemia. Deixame o viño, porfa. E agora Non que segundo falas de nada. diso, que moito cuidado no ámbito deportivo, que os trastornos alimentarios están a orden do día justamente por este tipo de cousas. Bueno, foi unha semana, é Sí, non, verdad, digo por ti, algo digo, puntual, pero non, pero sí que é aproveito. verdad, é certo, está ben como digo, digamos que hai xente que fai deporte nas súas casas, hai xente que fai tal, e que nos está a mirar todo o mundo. Mirad un segundiño, sal,
as verduras tosteteadas. Teño bastante lume agora mesmo porque preciso deses tonos dos que falamos sempre. E agora directamente vou cortar con un pouquiño desa laranxa primeiro. Mirade, pon eso na pecera, porque estaba eu meter o viño. Desa laranxa primeiro, para que vexamos xa como vai a historia. Eso é. Temos que abrir ese cacao, con eso por aí tamén. Vamos a facer que eso se vaya un pouco. Ides ver, cacao e laranxa, vale, neste caso sempre casan. No meu padal, moitísimo. De feito, cando lle pregunto a miña rapaza que tal, colle algo que teña como chocolate e laranxa. Cando quedo facer ese momento, que tamén ten leite e azúcar, pero ese momento de placer, sustituto. Sí. Momento sustituto. Exactamente, o momento sustituto, exactamente. Vale, pero dino, dino. Eu non sei se é verdade ou non, eu non o preciso polo de agora, pero mañá non sei que pasará. Mira, agora metemos unha boa regada deste viño. Vamos deixar que empeza a ferver un anaco, perfecto así. Que empeza a ferver xa, cólleme ese cacao, porfa. Que esta receita está indo no seu historiete, mirade. O que vamos facer agora é non pasarnos. Estaba a falar un pouco de que o cacao precisa de moi pouco para darlle xa un toque. E nós estamos xogando co doce da laranxa, con ese guiso e esas verduras que matizan tamén moitísimos azúcares, e vamos a meter un toque de amargo, que cando se xoga en México ou con esa onciña de chocolate, buscamos eso, o amarguexo, porque buscamos pureza do cacao. Así que, por favor, cando digo de chocolate, que xa falou ela, entón non teño que repetirlo eu, que non sexa chocolate branco, que lle botas o guiso, vale? Un chocolate do 90%, do 85%, vai para arriba que este no seu sitio. Veña, aquí, imos facer isto, vou coller, por exemplo, para ir matizando tamén, teño por aquí un coador e collo unha cullerada, así, chula. Vamos, chuliña, aquí no mesmo sitio. Veña, aí. Isto é. E aquí, o que vou facer é toquetear. Mirade, que se vaya metendo por aí, vou mirando tamén, e que vaya chocolateando a salsa. Moitas veces dicimos, mira esa salsiña, como que ben quedou, que ben tal. Non preciso máis, podes levalo. Sí, que ben quedou, que ben tal. E de repente un vai dicindo, e que lle botaría? Pois a veces un pouco de chocolate, e a veces os simples tostados, desa carniña. Vou meter o dedo, que senón non vai, isto non medra, porque ten humidade. Sabes de que? A humidade que sai de arriba, e móllame, aí está, claro, móllame esta historia. Aí che vai, veña, limpamos un pouco a mau, que non pasa nada, eso é. E agora xa temos máis ou menos onde querou as verduras, vale? Polo tanto, vamos a deixar un minutiño máis de nada que ferva ese viño. Temos prácticamente posta xa toda a carne no asador. O que pasa é que hai que regresar esa carne aquí. E imos facer unha cousa ben xeitosa. Hoxe, a pataca doce vai se convertir nun puré. Vale? Nun puré espesiño, como se fora de pataca normal. E por que estou a falar deso? E por que é interesante esa remexida agora? Porque ao final vou untar, vale tamén con yogur. Por certo, se non buscas, mascarpone é un queixo con certo toque doce tamén, pero tamén ácido. Vale, moi cremoso, con bastante porcentaxe graxo. A metade, vale, de feito. Exactamente. 50%. O 50%. Hai dos de 60 tamén, Sí. O que non ten é sal, eso é bo. Vale, por exemplo. Non ten nada de sal. Mira, en Italia chamanlle, ten a IGP, que lle chaman aquí, tal, que Producto Agroalimentare Tradicionale. Entón, hai sitios no que o fan tal, e ten hasta un 70 en algún lado de graxa, ollo piollo, vale? Veña, esta salsiña, por certo, o cacao tamén axuda a trabar, como se fora unha especie de fariña, vale, ese pó, cando se empeza a hidratar ben. Entón, agora, o que facemos nós, con ese viño que xa lle emitimos unha boa... Cheira cacao dende aquí, Sí que cheira, é que isto dá, pero recorda que isto vai despois desaparecer totalmente. Por qué? Porque agora falta o guisazo, falta que todo este coláxeno empece a funcionar, isto por de agora. Parece que están para comer, pero non están. Faime caso, que che dixen antes. As faceiras, pouquiño a pouco, vale? Isto por aquí, e o que fago eu é cubrir con caldiño. Veña, vamos palo. Aí che vai caldo. E aquí sí que agora empeza a masia do chup-chup, Veña, que parece... Ole, nin medido. Veña, por aí, nin medido, maravilla, pura e dura. Vamos a esperar a que fervan, un anaquiño, vale? E que se poñan a cocer. Estamos a falar máis ou menos, non vos quero mentir, pero
de 2 horiñas, sí, máis ou menos 2 horiñas. Así que eu o que fago é empezar con outra historia, que vai ser poñer a puntear as patacas doces, estas historias. Vou coller unha puntiña que me dixa máis, pero sí que me vale isto. E nós esperamos a que ferva, que se poña no seu punto. Temos isto un pouco xa preparado, imos cortando. Facemos unha cocción como dunha pataca normal, de uns 15-20 minutos. Coce algo máis que antes. Chegamos aquí, facemos un auténtico puré con ese mascarpone, remexemos unha historia que quero facer, un TPT, divos o que é, en un chisquilichasqui, acabamos receita. Veña. A ver, que estou aquí cunha historia máis chulapas, xa verás. Vou facer un crocante de allo porro. Crocante de allo porro, pero vou facer unha técnica que vin outro día, porque isto, cando eu facía, antes era de outra maneira. Como, dirás ti? A ver, como era? Estes cachiños quedan para outros caldiños, non vos preocupedes. Como era? Pois era cun pouco de fariña ou tempura ou directamente ben sequiño, vale? Tamén con fariña de millo valería, E despois fritilos. Pero a técnica que vin é facer unha palliña como se faría tal, así moi finiño, vale? E meter nun almíbar durante 3 minutos, pouca cousa que 3 minutos, 30 segundos. Sacalo, 3 minutos, digo. Sacalo, secalo ben e despois meterlle a fritura. E queda aínda máis crocante con un toque así como medio dulce. O tema do almíbar é pola textura, para darlle unha textura diferente. Máis crocante e para dar un toque tamén que tengas un pouco diferente. Entón, o que temos aquí é isto, non? Esta cousa, como esta palliña, vale? O que teño aquí tamén é auga a piques de ferver. Voulle subir un pouco o lume. Voulle meter un chisco de azucre para que sexa ese almíbar. Mira que xa empeza a ferver, que teña ben quente, vale? Un chisco dese azucre, correcto. Teño aí un pouco de aceite, para que? Para fritir rapidamente e botar xa aquí despois. Veña, isto está a piques de ferver. Entonces, o que fago é, deixame eso por aí. O que fago é, bueno, primeiro, escoita. Mamaiña, o tren, mira como está isto. Mira como está isto, mentras o azúcar este se disolve, facemos ese almíbar que falamos moitas veces do TPT, tanto por tanto, que cando falamos TPT, tanto por tanto, é dicir, 50 de azúcar, 50 de auga. Mirade esta historia, como chocolatea, ese cacao, pero a min, sabes o que me perfuma moitísimo? Estas cerones van a estar increíbles. A laranxa. Sí, tío. Buah, e mira xa que punto te... Mira, que se nos vai, que se desfai a faceira. Quédanlle 20 minutiños aí como moito, vale? Porque poder estar, ahora sí que está para comer, pero a mí gústame que esté nese punto perfecto. Vale, polo tanto, seguimos tapando aquí, seguimos cocendo un anaquiño máis. Con isto así, o que fago é directamente tirar toda a nosa palliña dese allo porro. Veña, témolo. Pasa eso por aí, perfecto. Esta pingueiriña que me caeu vai para dentro, que teño todo perfectamente posto. O que fago é o seguinte. Coller un coador rapidamente e meto isto así. Aí, que ferva. Mirade, 30 segundos dixen, nin eso. Ves que vai empezar, cambia un pouco esa cor. Como falamos da activación desa clorofila ou que teña, que sexa aí, que ese pouco verde, e van facendo este. Pois mira, simplemente con eso. Auga e un pouquiño de azúcar, pouca cousa precisa. E facemos isto. Mira. Escaldalas en almíbar. Xusto. Eu non sei por que o vin. Empezo a ver historias, empezo a ver vídeos de como se cociña. Non, habrá que probar. Bueno, vas flipar. Colleme aquí, que a ver se eu son un parro. Queres que se xeiteo? Non pasa nada. Aquí temos. Agora, isto, escorrémolo un segundo. Veña, perfecto. Isto xa podemos tapar. Poñemos por aquí. Maravilla. Isto, unhas lavazadas e seco un pouco para empregar agora. Vale, teño sequiño. Perfecto. Está vivo, teño un taliñeco aquí. Mira, vale. Isto sigue fervendo. Lume pequeno. Vimos para aquí. Con este aceitiño a piques, agora está. E non salta, que mira, sí, algo pode saltar, algo pode saltar, pero ti non te preocupes. Saltará o mínimo e corriente. Non vai saltar moitísimo. Poñémonos por aquí, vale? E mira. Así tal cual está. Ai. Mira que fantasía. Por favor. Mira que fantasía. Mira. Eu te botico. Veña. Ruxe. E veña que vai todo. Ala vai. Non te me quentes. Veña. Agora,
isto vai quedar nese punto do que estamos a falar un pouco, que en plan, que? Pois nesa fritura que queremos que quede como medio crocante, porque ao enfriar, pensa un pouco que vai como cristalizar tamén ese pouco azúcar. Entón vai quedar unha capa como de caramelo. Claro, por eso cambia a textura, claro. Aí o tes. Non vai falta tostar moito, Mirade como teño eu isto así, xa apago. Veña, apago. Deixo un pouquiño máis, un segundiño. Sí. E desflipar como vai quedar. Un segundiño de cor. Veña, poñemos por aquí. Non te queda nada. E mira o que facemos, que quero abrir unha cousa. Temos aquí este mascarpone. E agora te dixeche, que faríamos con esta historia? Mira, cólleme o bicho. O bicho, porque eu collo un pouco de mascarpone. Mirade, aquí, así. Facemos esta historia tal que así. Mirando con un olliño, sempre, por favor, po noso ollo porro que vou coller agora mesmo. Por favor, acompaña. Última, xa te teño. Veña, mira isto. Maravilla. Aí. Isto vai agora, xa verás, a quedar como unha pelotiña, hai que movelo un pouco. Eso, mira. Isto deixámoslo aquí. Poñemos isto por aquí. Isto un pouco para xogar, ca vista e con todo. Mirade, agora deixamos que seque. Xa verás como despois facemos como un pequeno boliño. Sí, un moniño aí, veña, perfecto. Isto por aquí. E agora, o que fago é coller unha culler. Isto nada, queda de pouquiño. Collemos un pouco de mascarpone e botamos aquí. Así. E, por favor, un pouquiño de xenerosidade, non? Un pouquiño de xenerosidade. Garda un pouco para facer unha tostada despois, se queres, pero un pouquiño de xenerosidade. Toma a tapiña, porfa. Xa o tes aí. Vou coller outra culler para que non se nos pase, non se nos agarde nada. E teño aquí, que agora vos vou ensinar, Pablo, ti que é o que máis te acercas a mí. O que máis me quere Pablo, sempre. Vale. O que quero que vexades é que ten un pouco de líquido da cocción, vale? Líquido da cocción. Por que falamos deso? Porque agora isto ten que remexer, senón quedaría como moi pastoso. Aquí o que fago eu é coller un pouquichiño de nada, de pimenta, sal, xa ten, e só nos queda roer. Temos o allo porro no seu sitio. Veña, aí. Temos as faceiras que non lle queda nada. Temos o mascarpone metido na pataca doce. Agora, metemos un pouco de lume e non chisquili-chasqui. Empratamos menudo puré con todo feito. Veña. Cacao ese. Hoxe cociñamos faceiras de tenreira con salsa de cacao e laranxa. Comezamos alpementando as faceiras para selar cun chisco de aceite ao mesmo tempo que picamos a cebola, o allo porro e as cenorias para rustrir uns minutos xunto cos dentes de allo, zume de laranxa, viño tinto e un pouco de cacao puro, cociñando uns minutos máis para volver a incorporar as faceiras, cubrir co caldo e deixar cociñar unhas 2 horas como mínimo. Por outra banda, picamos ben fino o allo porro para escaldar nun cazo con almíbar feito no momento con auga e azucre, para coar e fritir en aceite ata que queden ben crocantes. Só queda triturar a batata previamente cocida co queixo mascarpone ata conseguir a textura desexada, empratando coas nosas faceiras e os crocantes de porros. E que comece a papatoria! Mamaíña do ceo, Chocolate, naranxa. Madre mía, chocolate non. ¡Cacao! Mirad o que temos por aquí. Unhas faceiras ben guisadas. Neste caso, cun chisco de laranxa e un pouco de cacao. Despois, unha pataca doce con algo de mascarpone, que fai unha crema espectacular. Ben lle quedou o almíbar. Ese auténtico crocante de allo porro para facer as faceiras, o cacao e laranxo. Destáchebo. ¡Aburiño!